Mirade o depósito que temos aquí neste tanque de tormentas en Narón, que xa se está enchendo porque as choivas comenzaron e vaya, se comenzaron hoxe, caeu unha boa, Beatriz? Sí, hace un ratito estaba lloviendo bastante. De feito, dicíasme que o tanque estaba vacío, o depósito estaba vacío e agora xa vemos que temos auga que se está enchendo. Que va cogiendo nivel, sí. Que vai collendo nivel que precisamente para o que sirve, verdade? Porque este tipo de tanques de tormentas sirven precisamente pois para que non se nos inunden, non, a cidade. Sí, aquí o que facemos é o exceso de caudal que chega ás redes de saneamiento, o almacenamos aquí no tanque este de retención, e despois, cando cesan as chuvias, vamos bombeando constantemente hasta a estación depuradora, hasta baixar o nivel e evitar que o exceso de auga chegue ao río. Daquela, claro, isto é vital para que non teñamos inundacións arriba, non? Isto é o que temos no subsolo e que nos está salvando de que non chegue arriba. Correcto, tiene una capacidad de almacenamiento y de regulación que bueno, pues evita el vertido de estas aguas a los cauces sin tratar. E que capacidade ten isto, Beatriz? Porque, claro, digo, aquí chove moitísimo en Galicia. Esta semana ten previsto chover moitísimo. Pues este tanque en concreto es el más grande del servicio y tiene 11.000 metros cúbicos de capacidad de retención y en total son 11 tanques y una estación reguladora y más o menos el total serán unos 31.000 metros cúbicos. Mi madriña, isto é moitísimo, moitísimo que tedes que estar aquí, supoño que todo o día revisando e todo o día dándolle a bomba para logo chegar á depuradora, porque logo ese auga tamén queda limpa. Si, esa auga chega á depuradora, ali traten unha serie de procesos que separan os sólidos, gruesos, grasas, areas, e nós aquí o que facemos é o mantenimiento anual dos equipos que temos, tanto de bombas, como de triturador, como de válvulas. Son 11 tanques, con mínimo 4 bombas en cada un, podes imaginar todo eso repartido en todo o ano. 11 tanques solo nesta ría, aquí estamos en Narón, hoxe, o sea que tedes 11 tanques aquí ao redor. Sí, correcto, 11 tanques solo repartidos entre Narón e Ferrol. Na outra marge, que digamos é Felle, Bugardos, Neda, teñen outros tanques, outra serie de tanques de tormenta, non me acordo agora cantos son, pero sei que teñen outro servicio por ali de tanques de tormenta. Mi madriña, pois xa vedes, compañeros, a verdade é que impresiona todo o alto que estamos e o nivel o que chega a auga, porque sí que é certo que aquí pois chove moito, amigos, e necesitamos un depósito como este. Este é un tanque de tormenta, xa nos lo explicaron Damián e Beatriz maravillosamente, así que xa sabedes, se non temos auga na superficie é porque temos este depósito bárbaro, por exemplo, aquí en Narón. Pois sí, impresionante, Óscar, non ver de preto estas infraestructuras. A ver, unha traxedia que fixo imprescindible que haxa infraestructuras como esta, e logo, dino todos os informes que coñecemos nestas últimas horas, afinar os sistemas de alerta, e outra cosa que me parece moi importante, os plans urbanísticos, porque nos lo estaba contando Bernardo, revisalos. Seguimos tendo moitos edificios, moitos sitios estratégicos en zonas inundables. Zonas inundables, sí. É certo, Rocío, que a DINA tivo lugar un 29 de octubre e o 28 de octubre do ano pasado, justamente un día antes, a Xunta publicaba o Inungal, que é o Plan de Inundacións de Galicia. E aí o que estipula é que os concellos que están en risco, a cada un adxudicades un risco distinto, e os que están en risco alto están obrigados a ter un plan contra inundacións, teñen que protexerse. É certo que temos que recordar que en Galicia non chove como en Valencia, fenómenos como a DINA non poden producirse no noso territorio basicamente porque se crean sobre augas máis cálidas e nós temos augas máis frías, pero ainda así chove moito, hai moitas zonas inundables e é importante que todas esas actuacións, que os concellos se poñan mans á obra para que todos esos plans estén en vigor e funcionen ben, porque é un mecanismo que non pode fallar. Cando falla, xa sabemos o que acontece, e o que acontece é moi grave, non somente para as infraestructuras, senón tamén para a poboación, que é o primeiro que nos ten que importar. Por eso, na pirámide na cúspide destes plans, sempre está a protección da poboación en primeiro lugar, e que esos sistemas de alerta, que en Galicia xa se probaron, ademais durante o inverno pasado, que funcionen e que funcionen correctamente. Pero credes que de verdad agora, Miguel Ángel, digamos como que esta traxedia calou en nós, é dicir,
que de un ano a esta parte nos tomamos máis en serio estas alertas e o que pode pasar se non nos tomamos en serio a ciencia e os expertos? A lo menos estamos falando desto. É importante. Cada vez que hai unha traxedia, chámese aérea ou neste caso climatolóxica, deberíamos tomar nota. Eu creo que tanto concellos como Xunta de Galicia neste caso sí que están tomando nota e sí que están habilitando partidas económicas para facer as cousas. O que ocurre que son infraestructuras que non son sinxelas de facer. Hai que buscarlles o lugar idóneo, hai que facelas, por suposto, e logo hai que testalas para que funcionen ben. Só hai que ter en conta a cantidade de colexios, centros de saúde en Galicia que se chaman xunqueira para darnos unha idea de que hai moita infraestructura creada en torno a ribeiras dos ríos ou mesmo o pé da propia ría. Creo que tomamos nota, efectivamente non temos as características climatolóxicas de momento que ten o Mediterráneo, pero eu penso que é o momento de facer os planes que faga falta facer e de, sobre todo, poñer os cartos e a vontade política de facelo. Sí, recordo perfectamente como os expertos nos contaban, nos explicaban o ano pasado como a propia orografía que temos aquí no país nos salvaría dun episodio de choivas torrenciais, pero lembro que o ano pasado por estas datas tivemos Kirk, tivemos outras borrascas tamén moi dañinas. Chámame a atención provincia de Pontevedra, non lo dicía aí Bernardo, somos a segunda comunidade de España en número de zonas potencialmente inundables e a provincia de Pontevedra concentra moitas delas. Sí, eu penso que sí que estas cousas fan pensar, cando menos, non? E o urbanismo durante moitísimo tempo olvidou, esqueceu, pois determinados temas importantes como o tema das inundacións. De todas formas, en Galicia... Que son como políticas a longo prazo, efectivamente, Antón, que non se ven así. Que non se ven, efectivamente. Non teñen réditos inmediatos. Pero, por exemplo, temos que facer un exercicio, non? E eu digo ya a todo mundo que faga un exercicio e que vaya ás aldeas de Galicia, as aldeas, e que vexa como están construídas. Non se inunda ninguna. A auga ten por donde escapar. Bueno, que de feito, estamos lembrando esas imaxes, Antón, como nos contaban o ano pasado, como os maiores do lugar ali lles daban consellos aos novos sobre como salvarse. Entón, ten que haber un plan, un plan de para cando acontecen as inundacións, unhos protocolos que teñen que ser perfectamente sabidos por toda a ciudadanía, executados e tamén sabidos porque teñen que poñer os protocolos a funcionar. E iso é fundamental, porque, por exemplo, en Valencia, e remato, en Valencia o problema vai a ser seguido, porque en Galicia temos núcleos que ao mellor teñen ese problema, pero é que Valencia construíron nas Ramblas, construíron por donde iba a auga, entonces é imposible. Pero que isto último acabas de dicir pareceme fundamental, porque aquí tamén falamos moito, Carla, que aquí os xornalistas, ao final, pois fixemos un pouco de pedagogía e un curso acelerado en emerxencias, non? Daquela, pero que a poboación temos que saber que facer nun caso como este, non? Como evacuar, onde situarte, que facer co coche, este tipo de cousas, non? Claro, Valencia, en definitiva, temos que aprender de Valencia que hai un problema de comunicación fundamental ca cidadanía para, en primer lugar, facerles saber o que ten que facer. É dicir, cando o cidadán se pregunta, e agora que fago? Agora subo, baixo, me meto no coche, me meto na casa, que fago? Bueno, pero isto empeza porque reciban unha alerta que non recibiron. Bueno, por eso digo que os fallos de comunicación de Valencia son unha parte fundamental de todas as leccións que hai que tomar, ¿no? Os fallos de comunicación cara á cidadanía. Dito isto, eu son bastante máis pesimista, é dicir, estamos falando desto porque hoxe é o aniversario, pero son pesimista, moi pesimista, porque as construccións non as vamos a botar atrás, quero decir, o feito está feito, non vamos a destruir as urbanizacións, as vilas enteiras que están construídas sobre pantanos, é dicir, iso xa non hai volta atrás. Protexer non é o mesmo que predir.
se trata de prever o que pode acontecer, non de protexer unha vez que xa está aí. É dicir, de que vale protexer? Sí, moi ben, pero intenta ir un pouquiño máis adiante, no? Planificar, primeiro, planificar o novo solo de xeito racional, Pero sabendo o que hai. máis neste caso creo que está completamente fundado, porque de feito hai unhas horas entrevistaban a un enxeñeiro importante que dicía que se mañá volve a chover en Valencia, Exacto. pasaría exactamente o mesmo que pon a pel de galiña. Sí. Porque isto que dicía Carla, é que as casas seguen no mesmo sitio. O mellor exemplo é o Barranco do Pollo. O Barranco do Pollo, que é, digamos, o icono de toda esta traxedia que pasou, é certo que se hoxe volve a chover coa intensidade que o fixo, volvería a pasar algo moi similar. É dicir, pasou un ano, igual é pouco tempo para ter reaccionado como tal, pero hai que reaccionar. Igual había que facelo algo Hai que mellor. reaccionar. Pois unha aperta, ademais, para todos os galegos que nos siguen dende ali, que é hoxe un día complicado, esta tarde, ese funeral de Estado.